Os Viveiros de Empresas da Deputación de Pontevedra. Facilitan o desenvolvemento de iniciativas económicas na provincia, prestando servizos para encamiñar cada proxecto nos seus primeiros pasos. Están dirixidos a persoas autónomas, empresas de nova ou recente creación, e a persoas emprendedoras que necesiten un espazo para analizar e preparar o seu proxecto de negocio. Os locais están equipados con mobiliario e dotados das infraestructuras necesarias. Electricidade, climatización, comunicación e auga. Ofrece servizos como aparcadoiro, recepción e control de accesos, seguridade, administración, limpeza e mantemento de zonas comuns. E tamén aporta asesoramento e formación para a creación e xestión de empresas, prevención de riscos laborais, medio ambiente, asesoría xurídica, fiscal e laboral.